la Panorama andará por 40.000, ¿no? ¿Eh? Seguramente. Julia es amiga del Panorama. Como todo. Andará por 40.000. Sí, hombre, sí, menos, más. No. No, más no. ¿Cómo? No. ¿Qué? ¿Lo qué? Loco, ti A queres Panorama. representante da Panorama. Estamos en programa. Ah, é verdade que estamos no que anda aí. De carta aquí, No, están botando de contas o que pode custar. Eso ten que ser. Contas, o que pode costar. Falábamos dunha parroquia en concreto que se vai armar esta fin de semana na parroquia de Nigoi, na Estrada, con menos de 200 habitantes. Madre mía. Menos de 200 habitantes. Se van a coller unhas verbenas coa Panorama, París de Noia e Olympus. Imos falar con Daniel García, que é membro da Comisión de Festas. Moi boa tarde, Daniel. Moi boas tardes. Dani, antes de nada, temos que preguntar canto pon cada veciño para a Comisión de Festas. Bueno, temos estipulado unha cota, son 120 euros. Ah, bueno. Pero hai que pagar os 120 sí ou sí? Non é obligatorio. Hai que dar máis, que senón non dan as contas. Non dan as contas. Temos eso estipulado e non se obliga a nada, porque todos sabemos a economía que hai nas casas e, bueno, sempre hai que dicir que, bueno, que é para facer unha festa, tal, e que poida, pois, colabora. A verdade é que non podemos decir o contrario. Estamos moi agradecidos aos veciños, temos casi unha resposta do 100% do vecindario. Ole. É bonito, non? Moi bonito. Claro, Daniel, que chama a atención, estamos comentando aquí, porque, claro, son tres das orquestras máis importantes de toda Galicia, que teñen moitos traballadores, moita montaxe, moitos camións, quero dicir que hai que xuntar moitos cartos, non sodes moitos veciños, chama un pouco a atención. Sí, temos, a ver, agora mesmo, pois, isto levamos xa anos na Comisión de Festas, xa moito rodado, ao principio foi complicado, non? Pero agora, por dicirlo así, os veciños teñen xa... Un respeto, non? Sí, e teñen o día marcado, pois, ir ben á festa, Claro. non? Entón, pois... Unha data importante. Pero digo unha cousa, tamén será pola fecha que tampouco non é julio ou agosto, non? Será máis barato. Hombre, sí, claro. sí, eso é certo. Nós, a ese nivel de facela no grau, xa, bueno, a nosa festa xa en inverno, pero se for no verão, pois sí que non sería prácticamente imposible. Claro. E coller datas tamén das orquestras. Entón, Daniel, o sábado, non? En Nigoi. Sí, temos viernes, a París de Noia con discoteca móvil, e sábado, por decirlo de alguma maneira, un plato fuerte que é Panorama e Olympus. Casi nada, Víamos aí o cartel aprazado, porque foi Casi aprazada. nada. De feito, tiñan os satélites contratados, pero tiveron que aprazar esta festa e os satélites xa non podían contar. Pero parabéns, Daniel, que tedes... Bueno, recadastes moitos cartos e tedes unhas orquestas ben importantes na festa. Moitas grazas, Daniel. Nada, a vos. Veña. Gracias. Apertaza. En que era festa, Duarte, por exemplo, está de festa en festa seguido, pois que vai a Nigoi. Estaba ben ir, Pois mira, se me levas ti, vou. En Oza somos 6.000, entón podíamos traer aquí a María José e o acordeón. Home, sí, claro. Ainda ten Que está acordeón. moi ben, Ainda ten acordeón. No, cuidado, todos Hai que falando... traer a de Benidorm. A María Jesús, perdón. Sí, No, a María Fidel. Jesús, ao Combo Dominicano, a París de Noia, a Olympus, os satélites, a Noli, a todos, porque somos 6.000. Pero non ali xa vai no pack dos satélites, non, vai aparte. Pero pode facer un solitario. Vale. Que saibades que en Nigoi, na Estrada, esta fin de semana, pois van ter ese cartel de orquestras. Julia, tes chamadas para consultas. Vale. Despois do anuncio, a amiga Julia atende as súas consultas. Veña. E que lle poden Que lle preguntar? preguntarán? Eu estaba pensando o mismo, Pois que Eu leva sei, na non. caixa, debería saber Julia. Lavadora ou caixa? Que leva a caixa? Eu levaría a lavadora. Canto A persona sabe de esta mañá muller?